Levan anos reclamando, pero aseguran que seguen a estar abandonados polo Concello de Pontevedra. Os veciños do barrio de Fontesanta están fartos. Yo soy pontevedresa, amo a Pontevedra. Vivo en Pontevedra, soy feliz en Pontevedra, pero Pontevedra no solo son cuatro calles. ¿Por qué yo no voy a tener mis calles limpias y todo, que aquello es un basurero? Falta de limpeza e de mantemento de zonas verdes ou o mal estado de algúns equipamentos son algunhas das cuestións que centran as súas protestas. Un exemplo desta situación son as pistas de tenis e de pádel que hai no barrio, completamente estragadas. Quisimos hacer un contrato, nosotros lo queríamos, si llevábamos el mantenimiento, por supuesto queríamos administrarlo nosotros, pero no, nosotros pagábamos, llevábamos el mantenimiento y el ayuntamiento mangoneaba. Las pistas de tenis es un peligro. Si cae, si alguien se acerca allí, un niño cae, la responsabilidad del ayuntamiento es grande, porque se están literalmente tiradas. Preocupa tamén especialmente o mal estado dunha parcela situada na zona pertencente a Adif. A vexetación está completamente descontrolada e os veciños aseguran que están a proliferar as ratas. Adif campan las ratas y las alimañas que hay allí por su cuenta y luego tenemos unos contenedores que cada dos por tres es un depósito de colchones, de todo lo habido y por haber. Que las hierbas nos llegan a metro y medio de altura, la porquería por las calles normales y peatonales está aquello que no se puede andar y estamos pagándolo a una empresa. Nosotros le pedimos al ayuntamiento que cuide, que se haga cargo de lo que ellos solicitaron y de lo que les pertenece a ellos. Hoxe levaron o seu enfado ata o pleno municipal. Alí a corporación debateu unha moción sobre o barrio a iniciativa do Partido Popular. Quizás o concelleiro de Xardíns non vexa a erva aquí excesivamente alta. Quizás o concelleiro de Deportes non vexa aquí estas pistas de tenis en mala situación. Ou se este muro non está a punto de derrubarse, ou se os colectores de lixo teñen que aguantar isto os veciños día sí e día tamén. Somos perfectamente conscientes das necesidades deste barrio, estamos actuando nel e pretendemos seguir facendo no que queda de mandato. Hai un problema de mantemento na zona, se procura manter de xeito regular, a solución definitiva, como se lle dixo sempre aos veciños e veciñas, viría da man do novo contrato de mantemento de zonas verdes, un contrato que afortunadamente está a piques de ser asinado. A moción do Partido Popular foi aprobada por unanimidade tras introducir pequenas emendas a petición do goberno local. Segundo o acordado, o Executivo comprometeuse a implementar medidas de mellora e mantemento en Fontesanta.